Cando unha muller que vai aí coa teta, que vai tal, que vai sacando partido ao seu corpo, vámola poñer de esquerdas, porque libremente quere estar así. Os homes, se ela chega aí e di mulleres, podedes ir cas tetas por fora, é o voso corpo, é a vosa decisión. Os homes dirán, ten razón, pero se a mensaxe é mulleres, podedes facervos vellas e debedes facervos vellas sin modificar os vosos corpos e debedes pôr en valor o voso talento e as cousas que... Isto atácase. De feito, o que lles doe é que a tipa nunca explotou o físico, que podía, podía. Arre Dios, ten unha duda caralluda, ses, me falte la luz. Ai, coidao que algúns que falan rompeu vos o espello na casa, o que vos pasou. Me cago na luz. Vos vístela. Pero ela non explota.